ter bosques inmensos para gozalos e coidar deles. Hai que ter iniciativas pioneiras e sostibles para manter limpos os nosos montes. Hai que coñecer a súa riqueza para explotar os seus recursos de forma selectiva. Hai que ser un experto para traballar con todas as ferramentas. Hai que investir en infraestructuras para transformar a materia prima. Hai que ter unha industria con tecnoloxía galega que xenere traballo. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra. Costa da Morte, o que hai que ter.